Joan Busquets pechou ca súa conferencia "Os valores da cidade" o foro sobre as cidades posibles utopías. O catedrático de Planificación e Deseño Urbano en Harvard participa dende os anos 90 no desenvolvemento de proxectos para cidades de todo o mundo. No noso país participou como director de urbanismo nos preparativos dos Xogos Olímpicos de Barcelona 92. Hoxe o formato de Urtopías vai a ser un pouquiño diferente, porque entendíamos que a palestra que hoxe vai a ter lugar con Joan Busquets, que nos acompaña, pois precisaba un pouquiño máis de tempo de reflexión, e entonces imos facer unha conferencia titulada "Os valores na cidade" con Joan Busquets, como vos digo. Busquets explicou que as cidades do século XX daban resposta ás necesidades dos coches e que no XXI os cidadáns reclaman outras cousas, o que obriga a repensar as urbes. Pero, como le decía, hoy en día la gente nos pide opciones, que quiere elegir. Hace 30 años se dedicaba a un polígono, decían: "Hacemos un barrio, un polígono y habrá un autobús que le liga al centro". Por lo tanto, la gente aceptaba que cogería el autobús para hacer esto, el trayecto. Hoy en día la gente ya no acepta esto, dice: "Quiero un autobús, pero quiero mi coche, quiero mi bicicleta y a lo mejor un tranvía". En canto á maneira de facer este redeseño, Busquets aposta polo ensaio-erro, desenvolvendo experiencias piloto. Yo creo mucho, y hoy lo voy a plantear con algunas experiencias, creo mucho que las ciudades necesitan tener ideas claras, pero sobre todo lanzar proyectos piloto, que la gente pueda ver que aquello se puede hacer y funciona. Y si no funciona el piloto, lo corriges un poco y encuentras la línea. Porque solo así puedes hacer que el proyecto específico para una ciudad acabe realizándose en aquella ciudad y en aquellas condiciones de ciudad. Segundo o arquitecto e urbanista, é o modo de que os cidadáns acepten o cambio. El ciudadano, aunque el tema sea muy complejo, tiene la necesidad, tiene de entender por qué se hace esto y qué gano yo con esto. Y, por tanto, han de ser proyectos que la mayoría ganen algo en confort, calidad de vida, menos ruido, más sol en la calle, otros elementos, más verde, ¿eh? Por lo tanto, siempre hay argumentos, ¿eh? Despois da recepción no Concello, Joan Busquets percorreu a cidade acompañado de Anabel Gulías e César Mosquera para coñecer en persoa o traballo desenvolvido en Pontevedra, do que tiña lido moitas referencias.